Embarcaron nun cruceiro de luxo que combina turismo e aventura. Pagaron entre 6.000 e 40.000 euros dependendo do camarote, a duración da estadía ou as excursións para contemplar natureza salvaxe e paisaxes únicas. Estaban gozando do que para a maioría dos pasaxeiros do Ondius sería unha viaxe irrepetible. Esta viaxe en concreto foi deseñada para recorrer zonas circunantárticas e tamén tropicais e pasa ademais por puntos, por illas como Tristán da Cunha, como Santa Helena, coñecidas no mundo da ornitoloxía por ter, ser núcleo de nidificación de diferentes especies de aves peláxicas, de aves mariñas endémicas desas illas. Van a permitir a detección e identificación de especies que nunca vamos a poder encontrar en ambientes como o noso. Tras 10 días de travesía desde Argentina a Antártida, o barco zarpa de Ushuaia, na Patagonia, o 1 de abril con 170 persoas a bordo, entre pasaxeiros e tripulación. Seguen gozando do cruceiro e das súas excursións por illas remotas do Atlántico Sur. E a rutina non varía cando o 11 de abril falece a bordo un pasaxeiro holandés por problemas respiratorios. O 24 de abril desembarcan o cadáver na illa de Santa Helena. Tamén abandonan o barco 30 pasaxeiros, incluída a viúva da vítima que falecería 2 días despois en Sudáfrica. Nas xornadas inmediatas deben evacuar outro pasaxeiro con problemas respiratorios e falece unha pasaxeira. O 2 de maio, un laboratorio sudafricano confirma que se trata de antivirus e a Organización Mundial da Saúde activa alerta sanitaria a bordo. Hai descrita a transmisión persoa a persoa na variedade dos Andes, pero é moi pouco frecuente, son moi poucos casos que foron descritos e o que se estima co antivirus é que a forma máis habitual de transmisión é por contacto coas ratas, fundamentalmente coa orina ou coas heces, pero tamén cos propios animais. O matrimonio holandés falecido levaba 4 meses percorrendo América do Sur. Tanto eles como outros pasaxeiros estiveran en lugares onde se convive co antivirus dos Andes. Vos tenés una habitación acá, un galponcito cerrado, sabes que no podés ir y meterte si no vas y lo abrís y lo ventilás. Entonces uno acá, como habitante de esta zona, como convivir con esto, que es algo, no solo acá, porque viajo a Chile y del otro lado es exactamente lo mismo, hay lo mismo, entonces uno se acostumbra a convivir con eso. Porque me quiero cuidar, ¿viste? No hace cosas que por ahí vengan los ratones, me aron en la basura o algo, y vos siempre la mano siempre anda por delante. Así que por eso uso. Es algo totalmente excepcional. O sea, nosotros acá en Bariloche hace 12 años que no tenemos contagio interhumano y tenemos casos cada 4 o 5 casos al año. Confirmado o foco de antivirus a bordo, comeza a odisea do Ondius polo Atlántico. Pasa días fondeado en Cabo Verde, que denega o desembarco por falta de medios para atender a emerxencia sanitaria. España acabaría recibindo o barco nas Canarias en cumprimento do dereito internacional e por razóns humanitarias. O período de incubación é moi longo. Habitualmente os casos solen debutar entre as 2 e 4 semanas, é o máis frecuente, pero o período de incubación pode ser entre 1 e ata 8 semanas, é dicir, ata 2 meses. Unha alta porcentaxe de casos desarrolla enfermidade grave, o síndrome pulmonar do que falábamos, e ten unha letalidade neste caso, nos casos dos antivirus que son endémicos na rexión americana, que é moi alta, que pode estar entre o 35 e o 50% dos casos. Un impresionante dispositivo desembarca e reparte aos seus países os 94 pasaxeiros de 19 nacionalidades. 14 viaxeiros españois, un deles galego, gardan corentena tras unha viaxe de prazer que os converteu en desafortunados protagonistas dunha crise sanitaria internacional.